A Vila do Támega celebrou unha nova edición da súa Festa dos Maios, unha cita cun fondo arraigamento en Verín que recuperou na década dos 50 xunto aos seus fillos Enrique Gómez Pato e que despois continuou a Asociación Cultural Os Choupos e o Movimento Júnior. Alameda acollía desde pola mañá a exhibición dos maios tradicionais e artísticos, obras efémeras feitas con musgo, flores e outros elementos vexetais. En paralelo, a Praza García Barbón enchíase cos postos de diferentes asociacións. O Concello de Verín presentaba un completo programa de mestura, tradición, cultura, solidariedade e literatura, consolidando unha das citas máis emblemáticas da primavera na vila.